Ronsel. A pegada que deixa un barco no mar, un trazo de auga que desaparece, pero que indica o camiño percorrido. Así é a nosa forma de traballar, un Ronsel que vai desaparecendo para que sigas navegando ti só, máis forte. As nosas ondas azuis son o mar que nos sostén, que nos leva xuntos, que se move contigo. O noso círculo laranxa é o amencer, o faro, a luz que te guía cando comezas o teu camiño. Porque cada proxecto, cada historia, cada soño, precisa dunha luz que o acompañe, ata que chega o momento de deixar marchar. No ano 2000 nace a Fundación Ronsel, e desde aquel día, paso a paso, fomos medrando. Comezamos apoiando a formación e o emprego, e axiña sumamos a forza das universidades e os concellos, dos premios Moce, dos programas para mulleres, persoas migrantes e mocidade. Sumamos camiños con outras entidades, lanzamos o camiño emprendedor, abrimos portas en Santiago, o Barco, o Porriño, e levamos o mentoring a cada recuncho de Galicia. Camiñamos con milleiros de persoas nestes 25 anos, porque cada paso teu é tamén un paso noso. Hoxe seguimos ao teu carón paso a paso. Escoitámoste porque cada historia é única. Deseñamos contigo un plan que te axuda a avanzar. Damos ferramentas, coñecemento, redes e comunidade para que acades os teus soños. Co programa Merlo, o mentoring para persoas autónomas, os premios Moce ou o camiño emprendedor, axudamos a transformar ideas en proxectos, proxectos en realidades e realidades en futuro. En 25 anos, máis de 10.000 persoas activaron o seu futuro con noso apoio. Máis de 9.000 emprendedores crearon ou consolidaron os seus negocios. E acadamos un 90% de éxito nos programas de acompañamento. Porque xuntos facemos posible o cambio. Seguimos, porque cada camiño necesita un Ronsel, unha luz, un faro. Ti tamén podes ser parte deste cambio. O camiño continúa. Camiñas con nós.